Unos 200 triatletas porán a prova súas habilidades físicas e mentais nas competicións de natación, bicicleta e carreira a pé que se disputarán nunha nova edición do Triatlón Miño. Celebrarás este domingo 15 de xullo nas inmediacións de área recreativa dos Robles. Será a edición número 30, o que a converte na decana desta disciplina deportiva en Galicia. É, por tanto, unha prova moi especial. Porque leva 30 anos, non só por eso, sino porque ano a ano pues, se melloran cuestións vinculadas co trazado de máis, non? E ademais que ten un trazado que transcurre por un entorno privilexiado, que creo que ademais o fin de semana o tempo nos vai acompañar, e creo que é unha prova que xa é fixa no noso calendario, é un referente do triatlón xa non só a nivel galego, sino a nivel nacional, non? De feito, segundo se destacou na presentación, nestes 30 anos pasaron polo Triatlón Miño grandes campións. E a que conta entre gañadores e gañadoras estrellas mundiais como Javi Gómez Noia, Iván Raña, Crisanto Grajales, Ana Burgos, Ainhoa Murúa, Pilar Hidalgo, as galegas Aleta Castro ou Aida Baliño, todos eles foron participaron en algunha olimpiada, algún en máis de unha. E cales son os favoritos nesta 30ª edición? Na categoría femenina son Jocelyn Brea, Edimar Brea, súa irmá, e María Jesús Colla. E favoritos na categoría masculina pois está Antonio Benito, Facundo Ismael Medar, Gustavo Rodríguez e Luismi Velázquez. Pero a presenza lucense tamén demostra o gran nivel que hai en Lugo. Tamén vai a participar o campeón de España cadete, Esteban Basanta, que é un rapaz da Escola de Lugo, que se proclamou na semana pasada, precisamente, en Bañoles, campeón de España de cadete, e, bueno, iso é o que máis nos ilusiona, ¿no? Ter un equipo en Lugo que pode competir a nivel nacional, poden ser campeóns, un montón de rapaces nesa escola, e iso é máis ilusionante por a nosa parte. A Deputación aposta por esta disciplina apoiando os principais clubes de Lugo e a provincia. Porque é un dos deportes que máis éxitos está a colleitar de verdade no panorama nacional e internacional. Ademais dos premios para os primeiros postos e para os clubes, haberá un gran premio Deputación para os primeiros clasificados masculino e feminino da nosa provincia.